Mire, vou facer unha declaración e non vou entrar despois en ningún tipo de especulación, ni moitísimo menos. En primeiro lugar, eu non teño coñecemento de ninguna denuncia, nin por vías internas do partido, nin denuncia xudicial. Ningunha denuncia. Non teño coñecemento de nada deso. Segundo lugar, o que saliu publicado é totalmente falso e mentira. Reitero, totalmente falso e mentira. E supoño que ante unhas acusacións tan graves, porque son acusacións moi graves, igual que son as acusacións graves, tamén son as acusacións sin pruebas, e, polo tanto, supoño que terei a posibilidade de defenderme como calquer ciudadano. Decir que, evidentemente, despois de falar co meu abogado, e dado que non hai ninguna prueba, que non hai ninguna prueba, ninguna, nin a pode haber, porque non é verdad, evidentemente tomaremos as accións legales que procedan e que me aconsellen os abogados. Eu non vou entrar en ningunha outra polémica, nin moitísimo menos. Supoño que algún día se sabrá a verdade e o que obedece todo isto. Ir traballando polo Concello de Monforte e pola provincia de Lugo. É todo o que podo decir. ¿Ha hablado usted con fuentes del PSdeG, con el Partido Socialista en Madrid? Non vou a especular nada, só estou dicindo que o que se dice é falso, que non teño ninguna comunicación nin do partido, nin de ningún xulgado, non sei de que se me acusa, porque non o sei, e polo tanto, cando sepa algo máis poderei dicir algo, pero de momento non sei nada, e o que si sei é que diante desas acusacións, que evidentemente son gravísimas, evidentemente teño que tomar medidas para restituir a miña honradez e o meu honor, porque isto fai moitísimo daño non só a mí, que eu personalmente casi, pois en fin, me importa moito, pero me importa máis a miña familia, sabe? Le apoia e ese daño, sin duda ninguna, pois é moi difícil de restituir, porque por moito que sea mentira, minte que algo queda, non? Así que eu non vou entrar en ningún debate. Pero de Ferraz le han llamado a usted, ha hablado con algún non miembro teño coñecemento de nada, estou dicindo, creo que se me expliquei ben, que non teño coñecemento de nada, nin interno nin externo, destas denuncias. Pero ni Nadie antes le ha ni llamado. después, ni antes ni Estou después de dicindo las que non teño denuncias. coñecemento. Ni antes ni Non sei se me entenden ben. Y a lo largo de la mañana. Bueno, ya está. Muchas gracias a todos. No, ya acabó la declaración. Sí, pero no tienes que dejar apartarte. Non vou entrar en ninguna polémica.